A apertura da totalidade da ría de Arouso a Marisqueo de Bolandeira permite a extracción de 3 toneladas de esta especie en un día polas embarcacións de Rianxo. O seu prezo máximo na posa chega ata preto de 9 euros. As embarcacións de Rianxo lograron capturar este lunes máis de 3.000 kilos de volandeira que foron subastados na lonxa, logrando un prezo medio de case 3 euros o kilo. Superan así en unha tonelada diaria as capturas da pasada semana polas embarcacións do Bou de Vara, tra la apertura das dúas zonas que estaban pechadas por chumbo, dende o canle ante o interior da ría e a zona de Rúa ata Sálvora. A ver, polos datos que están na cofradía, vese que a maioría dos barcos collen o tope da volandeira, e o precio realmente da, da de fábrica que que máis vendemos nós aquí, e, ten un bo precio, verdad? E os niveles baixaron, fixamos un estudio tanto nós como fixo Intermar, tamén canda nós, e os niveles si baixaron, e, pues, están por debaixo do permitido, pero bueno, e ahora tenemos que sentar tamén con eles para falar para que isto non volva a pasar deste ano. Tenemos que tomar medidas de cara a outro ano que ven para que non a semana antes da apertura que teñamos que andar cos problemas que tuvemos este ano. Penso que temos que sentarnos e tomar medidas para que isto non volva a pasar. O prezo máximo do produto chegou aos 8 euros con 80, o kilo en rianso e descendendo ata os 2,45 de prezo mínimo eh, so, estira desde 8.50 más ou menos, que son as primeiras puxas que son para depuradores, ou para particular para, para peixeiros ou, hasta 2.45 que é o que vai para a fábrica O bo tamaño da volandeira que vai para as fábricas propicia que se cotice máis na posa Este ano o produto logra unha boa calidade A verdad que é un tamaño que vai para a fábrica é un tamaño máis igualado, non é como outros anos que metes así esa zamorinha un poquinho máis recortada, é todo máis ou menos igualada, é verdad que ten un tamaño bastante bo este ano. Os pertinentes controles efectuados por Intezmar e a Confraría dan contado descenso nos niveis de chumbo na volandeira e a Zamburiña, o que dá tranquilidade na Confraría. Dende o opósito rianseiro, agardan que se tomen medidas para que non volva a producirse un peche de volandeira no inicio da campaña. Sí, estábamos máis ou menos eh, cando era a primeira semana, estábamos en torno aos 2.100, 2.200, onte, o primer día, eh, descargaronse 3.100 e pico mil kilos máis do que a semana pasada. O cupo de volandeira en Rianxo de 50 kilos diarios por mariñeiro e coa apertura de estas dúas zonas é máis doado tomalos. Agárdase que a campaña se estenda ata finais do mes de marzo.